Pregunta: existe un Deus verdadeiro? Resposta: primeiro punto, sí, Deus é verdadeiro. 1 Xoán 5, 2:0. E sabemos que o Fillo de Deus veu e deu-nos entendemento para coñecermos ao verdadeiro, e estamos no verdadeiro, no seu Fillo Xesús Cristo. Este é o verdadeiro Deus e a vida eterna. Romanos 3, 4. De ningún xeito. Antes ben, sexa Deus veraz e todo home mentireiro, como está escrito, para que sexas xustificado nas túas palabras e venzas cando xulgares. Segundo punto, Deus ten esencia e forma verdadeira. Hebreos 1:3. El é o resplandor da gloria de Deus e a imaxe mesma da súa esencia, e sostén todas as cousas coa súa poderosa palabra. Despois de facer a purificación dos pecados, sentou á dereita da maxestade nas alturas. 1 Xoán 3, 2. Queridos irmáns, agora somos fillos de Deus, pero aínda non se manifestou o que seremos. Sabemos que, cando se manifeste, seremos semellantes a Él, porque o veremos tal como é. Terceiro punto, Deus ten a súa propia imaxe. Xénese 1, 2:7. Así que Deus creou o home á súa imaxe, a imaxe de Deus creouno, home e muller creounos. Cuarto punto, Deus existe, é un Deus verdadeiro e vivo. Xeremías 1:0, 1:0. Pero o Señor é o verdadeiro Deus, El é o Deus vivo e o Rei eterno. Cando se enoza, a terra treme e as nacións non poden soportar a súa ira. 1 Tesalonicenses 1:9. Porque eles mesmos contan de nós como chegamos a vós, e como vos convertestes dos ídolos a Deus, para servir ao Deus vivo e verdadeiro.